Acabamos de ver unha presentación feita polas propias alumnos de segundo bachillerato. Cada ano supérense e sorpréndenos con propostas máis e máis creativas. A ver que facemos nós o ano que ven. Supoño que como é que nos presentemos. Eu son Ana, alumna de primeiro bacharelato, e o meu compañeiro Carlos, tamén de primeiro bacharelato. Agora que se nos coñecemos todos, daremos paso ao profesor que este ano será encargado de facer a homenaxe de despedida desta promoción. Xosé Manuel Domínguez, profesor de filosofía e que nos coñece moi ben. Démoslle un forte aplauso e pensamos o que nos diga. Boas tardes, ahora sí. Este ano, pois, non é un ano máis. Este ano despedimos a xeración de ouro da historia do Instituto. Este ano, para mí é un motivo de honra traballar nese instituto con esos compañeros tan fabulosos, con esos alumnos tan maravillosos, e ademais este ano teño que decir que falo como profesor, pero tamén falo como pai, porque tamén a miña filla pues, tamén está en esta promoción de despedida, ¿no? Ben, teño 5 minutos para falar, así que vou aproveitar para dar a última lección de filosofía. A filosofía é moi importante, ahora non me acordo moi para qué, pero é moi importante. E vou facer a través, vou despedir en estes intres que realmente non é o fin de unha etapa, é o comenzo de unha etapa. Hoxe non é un día de despedida, hoxe é un día de comenzo de unha etapa importantísima da vosa vida. E por iso isto é unha celebración. Vou facer a través de tres parábolas, tres metáforas. Una vez un profesor xuntouse con un grupo de alumnos e o profesor levou unha vaxixa impresionante e colleu unhas pedras inmensas, pusoas dentro da vaxixa e preguntou, cando xa a pedra máis grande estaba por fora, cabe algo máis? E todo, non, é imposible, xa está cheo de pedras. Entón colleu seixos máis pequerrechos e botounos dentro. E couberon moitísimos. Preguntou daquela, cabe máis? Non, ahora xa non, ahora xa meteronse pedras aí. Entón colleu area e botou area e entrou moita area. Cabe máis? Non, ahora xa está recheo. Pero colleu auga, botou auga e ainda cabeu máis. Entonces, preguntou ao final, que nos quere decir iso? Todos quedaron sorprendidos e ele dixo que para que caiga todo ben debemos poñer primeiro o máis importante. Bueno, pues, primeira cousa que vos quería decir, ahora que estamos no comezo desta nova etapa, é o momento de preguntarse, de preguntaros vos, os ex-alumnos do Instituto Waidloff, que é o máis importante, que quero facer eu coa miña vida. E non me refiro só a estudios, sino, e agora que por fin teño de un xeito máis pleno a vida nas miñas mans, que vou facer con esta vida? Segunda historia. Una vez un criador de pavos, un oficio moi normal, encontrou un ovo de águia e levou uno cos seus pavos para ser cuidado por unha pava. A pava incubou os ovos de pavo e o ovo da águia. Ao pouco tempo naceron os pavos e a águia e todos comían ali na granxa da mesma comida, pero un momento en que a águia mirou para o ceo e sentiu que o seu lugar era moi alto, non era estar ali no curral o nivel das pitas e dos... E entonces intentou voar, intentou erguer o voo, pero o resto dos pavos dicíanlle, pero, que pavo máis tonto, pero se son pavo, que pavo non volábamos. Pero ele quería intentar volar. Por supuesto, caeu outra vez, intentou outra vez, os pavos salían, que pavo non volábamos, pero al final, o pavo, eran pavos gitanos, a águia sí que terminou voando moi alto e quedaron
todos con una cara de pavos. A segunda idea que os quería contar era esta. Estades chamados non só a plantearos para que vivir na vida, sino que debedes saber que estades para algo grande. Os que os dei clase alguna vez sempre vos lo dixen, sodes xenios, todos. Sodes personaxes históricos, debedes voar moi alto. Estades chamados a voar como as águilas, non como os pavos ou as pitas. E terceira metáfora. Una vez, unos cameleiros son os que levan camelos polo deserto, ¿no? Pues ian trashumantes por aí e chegaron a un oasis. E entonces había unas palmeiras e cada quen foi cada súa palmeira e o derradeiro da fila de camelos non atoparon. Ahora sí, ahora non, intermitentes. Chegou onda a derradeira palmeira é unha palmeira cativa, enana, ruín, e entonces que non daba nin sombras, só daba pena, non? Entonces o me enfadouse moito e dixo, pues para que non medres máis, como pago a tua desgraciada servicio que fixeches, vou poñer enriba de ti unha pedra para que nunca crezcas. Ben, o ano seguinte volveron os cameleiros a ese oase e que atoparon que todas as palmeiras estaban igual, menos unha xigantesca. E cando mirou para arriba o verdadeiro cameleiro, veu que había enriba unha tremenda pedra. Que significa isto? Que aquela palmeira que tivo que vencer unha resistencia máis forte foi a que máis medrou. O que vos quería decir é, en tercer lugar, non teñades medo ás dificultades. Nunca teñades medo. Que non teme o vosso corazón. Ides ter moitas dificultades. Algúns as tivestes. Algúns a dio un tropezón. Non pasa nada, nunca pasa nada. E si pasa, que importa? E si importa, que pasa? Bien, entón, nunca pasa nada, non hai que temer. Mirad, Cervantes, despois de estar 5 anos guerreando por aí en Nápoles e contra os turcos, foi capturado en unha cárcel en Argelia. Non tiña internet, non tiña conexión. Y sin embargo, en ese estado pudo escribir parte do Quijote. Darwin, que comenzó a estudiar medicina, como algún de vos que vai facer medicina, tivo que deixarlo porque dicían que non valía. Beethoven era sordo. Einstein decían de él que era moi lento pensando no bachillerato. Louis Pasteur quitaron do instituto porque non valía para nada. Newton e Newton non falaron ata os 7 anos. Os Beatles, cando se presentaron a súa primeira audición, bien, ahora hai que aproveitar cando se ha encendido. Pues dixeron que estaba xa pasada a música acústica, que fixera música eléctrica. É dicir, e que fixeron? Non se desanimaron. En conclusión, 3 ideas. Primeira, preguntadevos moito máis de como vou vivir, para que vou vivir. Segundo, estás chamado a grandes cousas, ás alturas, non ás baixuras. E terceiro, nunca teñas medo. Deixa os adultos que falen das crises, do futuro, que negro está. Todo falso, todo falso. O futuro é transparente como o teu corazón, tan transparente como o teu corazón. Non teñas medo. Que se sabes